Era unha mañá fría e chuviosa de outubro, cando a familia Pérez, formada por Alejandra, Santiago e Leandro, comezaran a decatarse das desgrazas que estaban vivindo ultimamente. Leváranse todo. Os coches, a casa, os xoguetes, ata o pobre gato. O día non podía ir a peor. O COVID-19 fixo que a súa empresa familiar caese en declive, pero eles néganse a pechala. Non queren aceptar que agora están na quebra. Senten unha gran impotencia, unha horrible sensación de frustración polo feito de non poder facer nada ao respecto. Dende sempre foron unha familia con bastante diñeiro, pero mal investido en roupa, automóviles, en lugar de utilizalo para mellorar o seu restaurante. E aínda por riba perderan aos seus empregados pola situación do COVID-19. Agora sentían que xa non era suficiente para cadar o nivel dos seus amigos. Que fas levándote as chaves do meu deportivo? Ve para aquí, iso, anda, que o teu soldo non dá ni para unha lametada. Veña, inútil, deixa-o. Papá, que fan estes canallas quitándonos as cousas? Non se decatan de que temos todo o dinheiro do mundo e podemos volverlo a comprar? Xa o sei, fillo, tranquilo, vou tomar medidas con estes rufiáns. Non te preocupes. Cando Leandro dá volta, Santiago suspira. Séntese mal porque tivo que mentir ao seu fillo. Por outro lado, está Valeria. Ela ten unha empresa propia, pero non lle vai ben no sector. Traballa como cociñeira. Como resultado, caeu na quebra. E traballa día sí e día tamén, pero non é capaz de liquidar as súas débedas e tampouco é capaz de pagarlle a carreira ao seu fillo Joao. Fillo, sinto moito ter que dicirche isto, mas por culpa de todas as débedas que teño este mes, non teño dinheiro suficiente para pagar a beca para a carreira. Non pasa nada, má. O máis importante é o negocio. A carreira é o de menos. Xuroche que tentarei traballar todo o posible para finalizar cos pagos e pagar a carreira. Moitas grazas. Sei todos os esforzos que estás facendo por min. En vacacións tentarei de traballar e axudarte cos gastos da casa. Moitas gracias, Joao. Algunhas semanas despois, a familia Pérez segue investindo diñeiro en puras parvadas. Moita roupa, moitas festas. Parece que non se decataran de algunhas cousas. Aínda tiñan que pagar as débedas do seu fogar e as do restaurante, que levaba pechado xa varios días pola falta de clientela e de persoal, pero parecía non importarles. Isto é increíble. Xa non temos diñeiro nin para comida. Claro que non, gastaches o último que nos quedaba nesa aposta contra Madrid e ainda por riba perdeches. Non sei, tendríamos que facer algo como un mercadillo ou ainda nos queda opción do comedor social. Nin de broma. Que van pensar os nosos amigos se nos ven ali? Ademais, nese sitio só hai xente denigrante, a mí non me agradan nada. E que outra opción temos? Ao final, non teñen outra opción. Só lles queda ir ao comedor social. O que a familia non imaginaba era que ían coñecer a alguén que cambiaría o seu futuro económico. Ostras, que non eras o ladrón aquel do centro social? Que estás a comprar fariñas? E outro día estabas a mendigar comida e diñeiro. Pero que falas ti, guiri asqueroso? Que non te decatas de que estás na mesma situación que a min. Sí. Que non tes nada, gandú. Sí, pero eu polo menos ti me enterei de novo todas as cousas que tiña. Ti non. Uns días despois conseguen algúns cartos grazas aos seus amigos e familia, mas non son suficientes para pagar todo o que deben. A pesar diso, son suficientes para a comida e aloxamento. Moitas gracias polos cartos, Noemí. Devolvereicho todo en canto poida. Nada, Valeira, en canto poidas. Joao vai facer a compra ao supermercado co diñeiro que lle quedaba á familia ese mes. Dentro, atópase cunha sorpresa. Que volves a estar comprando se non tes diñeiro casi? Pero que falas ti? Que este nun comedor social non significa que sexa un mendigo. Pero... Ademais que a Mariña é para miña nai que ten que volver a sacar a flota a súa propia empresa. Pois mira, tes outro día de sorte, xa que a miña familia teñen unha empresa e co tema do virus este está bastante mal e necesitamos empregados. A túa nai é cociñeira, verdade? Pois tentarei falar con meus pais para contratala.
Parece unha oferta tentadora, pero ti que te pensas, que vou acceder pola cara? Non, claro que non, pero os dos queremos diñeiro e o mellor para a nosa familia. Ti decides se queres ou non. Está ben, pero cunha condición. Cal. Que a miña nai e a túa traballen coas mesmas condicións na cociña. Perfecto. Os dous marchan, cada un á súa casa. Ambos pais debaten sobre as opcións. Non están moi convencidos, pero dada a situación, acaban accedendo. Pasan algunhas semanas, e o negocio vai bastante ben. Alejandro e Santiago aprenderon a valorar o diñeiro. Tentaron salvar o negocio eles sós de moitas mañeiras. Mais, a idea que tivera o seu fillo de xuntar o seu negocio e o da nai do seu amigo foi un auténtico éxito. Por outro lado, Valeria xa comezara a pagar as débedas. Aínda lle queda moito, pero ten esperanzas. Mira isto, canta xente. É verdade, é increíble. A idea de Leandro Joao saiu genial. Bueno, deixavos aquí a vostede. Vosme a tomar un descanso mentre veo a televisión. Que estrés. Pero non levamos ninguna semana e xa estás agobiada. Se vai ser así sempre, eu deixo. Négomo a matarme a traballar cando ti non faz nada. Por Deus, se somos tres no negocio, podemos repartir o traballo perfectamente. Valeria ten razón. Ademais, a idea de isto era traballar para manter todo o hogar. Sen embargo, e sorprendentemente, Leandro e Joao conxenearon moi ben e agora son moi bons amigos. Leandro, que tal? Como estás? Joao, canto tempo, estou genial. E ti, como levas esta rapaliza que estabas a camelar? Mais ou menos. En fin, mulleres, xa saben. E ti como vas cos estudos? Ai, Joao, é moi difícil, teño que estar horas e horas estudando. E non dou abasto con os exames. Ademais, os meus pais están moi nerviosos co tema do virus e o novo restaurante. Pero tengo que estar noites e noites traballando no restaurante. Compréndote. Eu tento de axudar a miña nai na casa. Algún día podome pasar por los restaurantes, se queres? Sí, estaría genial. Sei que a situación está un pouco incómoda. Hubo unha movida entre os nosos pais e están sen falar. E eu aburrome moito porque non hai compañía. En serio? Que pasou? A miña nai non me contou nada. Algo da que a miña nai fouse cando o restaurante estaba sen cher e a túa nai tuvo que comerse todo marrón. Que me dís? Seino. Terei que falar coa miña nai para que non volva a suceder, porque isto non pode ser. Sí, eu falarei coa miña nai, xa que a veces saca moita a defensiva. Xa, bueno, problemas de empresa, supoño. Non sei, isto habrá que solucionarlo. Macho, que teño que entregar este currículo á agencia de viaxes. Moita sorte. Moitas grazas. Hey! Que se parece? Se estas navidades ves a cenar a miña casa coa tua nai e así os nosos pais arreglan as cousas. Pois pareceme unha idea estupenda. Ademais, a miña nai xa ten o teléfono dos teus pais. Chámovos e dígovos. Perfecto, Joao. Lévanse moi ben, mellor do que esperaban. Pódese dicir que os dous acaban de conseguir un amigo para toda a vida. Leandro chega a casa e failles a proposta aos seus pais. Pregúntalles se Joao e Valeria poden ir cear a casa en Navidades. Se non veñen con nós, estarán sós un Nadal. E non queremos iso, verdade? Fillo, xa sabes que aínda que compartamos negocio non me levo moi ben con eles. Ademais, xa sabes a movida que houbo e non quero crear unha situación incómoda, porque aínda non sei como solventar iso. Por favor, mamá, non quero pasar as navidades sós e tampouco quero que estedes máis coa familia de Joao. Bueno, veña, pero terás que dicirles a dirección e que estén preparados para bailar toda a noite no salón coa bola de discotecas de Merquei. E pídelles unha nova proposta para o prato principal. Vale, cando sepa o que queren, direicho. Unha cousa, as croquetas de cordeiro saen moi ben, digo para que o teñes aí. Ai, mamá, como eres? Xa chega o esperado día de Nadal. Leandro está moi emocionado porque finalmente convencerá a súa nai para cear coa familia de Joao. Despois de falar durante varios días, decidiron pasar esa maravillosa noite no restaurante que abriran en De Toro. Ese Joao, que animado este ambiente, como mola! Sabes, como mola, colega. E ti, como terminou a escola? Pois mira, teño unha media moito máis alta que me imaginaba. Pero iso non é importante, veña, vamos a bailar! Por outro lado, Valeria, teño que dicirte unha cosa, dime. É que sento moito o de outro día, non era a mi intención, foi un belicito a ti, e vas un promosto. Non pasa nada, Alexandra. O importante é que xa nos levamos moitísimo mellor.
E como di o refrán, non hai que xogar un libro pola súa portada. Exacto. E ademais sería unha lástima fastidiar todo o ben que está indo a empresa por este crisis. Durante a cea, terase conta de todo o vivido nestes últimos meses. A pobreza de ambas familias, os baixos estados de ánimos, as diferenzas, os enfrentamentos, mais todo aquelo quedara atrás. E agora estaban todos ceando xuntos nun restaurante que ia moi ben, coa maioría dos gastos pagados e novos amigos cos que contar para sempre. Desta historia podemos aprender moitas cousas, que co esforzo todo se consegue, que hai que ser tolerable con todos, que as navidades están cheas de desexos, de ilusión, de milagros. Pero o máis importante de todo non se saca dunha historia ou dun punto. Está dentro de todos, de cada un de nós. As nosas accións contan, e axudar os demais e axudarnos a nós mesmos aléranos tanto os que fan acción como as que reciben. ¡Tres en raya! Bon Nadal! Por parte de Cuarto C, os desamos un moi bo Nadal.